Poñer en marcha un servizo público de aluguer de bicicletas eléctricas en Pontevedra é a proposta do Partido Socialista para fomentar a mobilidade sostible e accesible na cidade. Si nos entendemos que Pontevedra, co seu modelo urbano, ten unhas condicións moito mellores que calquera outra para impulsar aínda máis o uso da bicicleta con seguridade, pero o uso da bicicleta na cidade. E por eso, aprendendo das experiencias pasadas, que tiñan moitos erros, non? Pero atendendo a esos novos requerimentos de que as bicis son eléctricas, por tanto, máis manexables, máis cómodas, que as estacións teñen que estar a unha distancia non superior a 200 metros, por tanto, todo o mundo perto da súa casa vai poder ter unha estación para alugar bicicletas. Os socialistas levarán a medida ao vindeiro pleno. Será cunha moción na que tamén propoñen que o sistema de aluguer este integrado na tarxeta única do transporte metropolitano, facendo compatible cos billetes de tren e de autobús. Que cando unha persoa chegue a Pontevedra en autobús, poda baixar do autobús e co mesmo billete poda alquilar a bicicleta nesas estacións que tenemos repartidas por toda a cidade, ou cando un chega en tren, sobre todo no servicio de cercanías que se implantará neste ano 2025 e que aumentará con moito as frecuencias de trens en Pontevedra, pois que un baixe do tren e poda co mesmo billete, igual que xa fai co autobús, poder coller a bicicleta. En definitiva, que fagamos desa bicicleta un elemento fundamental de mobilidade dentro da cidade. O proxecto socialista contempla tamén a necesidade de desenvolver infraestrutura precisa para promover a mobilidade ciclista, creando carrís bici en determinados puntos da cidade. Temos un anel de circunvalación da cidade, como pode ser a Avenida do Uruguai, Bos Aires, o sea, todo o que Beiramar, xunto co acceso ás estacións de ferrocarril e bus a través de José Malvar Figueroa, cunha pendente moi pronunciada, o acceso a Monteporreiro, a conexión de Monteporreiro coa cidade tamén a través dunha pendente bastante pronunciada, ou a conexión con Poio, por exemplo, a través da Ponte da Barca, con Marín a través da autovía, que requiren, evidentemente, aí de facer espacios reservados para a bicicleta, vía carril bici, vías ciclables, como lle queramos chamar. A moción insta ao Concello a solicitar as axudas do Ministerio de Transportes para poñer en marcha este servizo. Tamén a realización dunha campaña de información pública que permita á cidadanía coñecer e acollerse ás achegas para a compra de ciclos de pedaleo asistido.